O UF terá como imaxe unha homenaxe sincera e explícita a todas as profesións vinculadas ao cine, especialmente aquelas que traballan detrás das cámaras, pero tamén o xeito de facelo. Así o explicou a súa autora, Xulia Vicente. Eu o que plantexei foi un pouco as miñas obsesións deste momento. Eu tiña todo o tempo na cabeza a idea do desfrute, do xogo, do proceso creativo, non? Como idea central. De aí veñen representados as personaxes do cartaz, que son así como nenos ou rapaces que están pois disfrutando dese proceso, basicamente como xogando, non? A hora de crear unha película neste caso. E a segunda idea que ten o cartaz así bastante central é a idea desta árbore que sae do ollo, como outra idea do proceso artístico que a mí me interesa moito, que é esa comunicación, non? A arte ao final é unha forma de compartir ideas. Outro dos elementos máis destacados da peza da coruñesa, que ademais cobra moito protagonismo na versión animada do cartel, son as aves que representan precisamente a abundancia de ideas, proxectos e talento que ten o panorama cinematográfico actual. Pois a partir deste cartel temos unha versión animada e ademais pois vai a ser a imaxe gráfica pois de moitos elementos que ides ir descubrindo pois na cidade e todo vai a ter unha correlación pois con esta nova imaxe. O Ourense Film Festival continúa así o seu compromiso coa creación galega, apostando por artistas que renovan a linguaxe visual do festival e reforzan a súa conexión coa cultura contemporánea. Creo que este, ademais da súa cualidade artística ca súa autora, que a ten máis que acreditada, eu creo que aporta algo máis e cumple un obxectivo que é dos que buscamos, dos bastantes obxectivos que buscamos, que non deixa de ser o que ensanchar o público obxectivo ou o público que se pode de alguma maneira vir chamado o festival.